Saúdos, benvidos. Hoxe acompáñanos nesta mesa de la entrevista Jenny Bontempi, educadora social e técnica de APES. Con ela imos a falar do programa Sen Vandalismo. Jenny, benvida. Hola. Vamos a centrar primeiro o ámbito de acción de APES, que é, con quen traballa? Vale, pois APES é unha asociación que se dedica á prevención. Ten tres ámbitos principais. Sen Vandalismo é o ámbito de Escola Viva, que nos dedicamos á prevención en colegio, ca xuventude, cos menores. Logo temos tamén Ciudadanía Activa, que nos dedicamos á inserción de emprego. Logo tamén temos Prisión Aberta, que nos dedicamos á inserción social de persoas que están privadas de liberdade. Vamos a centrarnos agora no programa Sen Vandalismo. É un programa pioneiro a nivel autonómico que se desenvolve no ámbito socioeducativo. Xa leva varias edicións. Si, o proxecto Sen Vandalismo leva varias edicións. Surxiu así un pouco como idea para previr o vandalismo e outras conductas asociadas ao vandalismo, porque non é só o que vemos, tamén informar a xente que non só son grafitis e paredes pintadas, senón destrozos de material ou cousas inconscientes como colgarnos dunha árbore, cousas que ao mellor non temos tanto en conta e si que contan como vandalismo. Entonces surxe un pouco como prevención a comportamentos para a mocidade e os nenos e nenas tamén, para conciencialos un pouco. E a través de Sen Vandalismo o que pretendemos é que os nenos tomen acción, porque é un proxecto que se leva ca metodoloxía aprendizaxe e servicio. Unha vez os nenos aprenden, tamén toman acción na sociedade e son eles os que se dedican a concienciar a xente do que é o vandalismo. De feito, no programa implícanse tamén as familias. Exacto. Tanto o profesorado, alumnado e familias. Traballades nos centros educativos. Na provincia de Ourense, en 3, penso que estades. Sí, traballamos a nivel toda Galicia, pero na provincia de Ourense, esta edición, temos 3 centros educativos. Están o CEIP Vistahermosa, o CEIP Manuel Luis Acuña e o IES Manuel Chamoso Lamas, en Carballiño. No Carballiño. En cada un deles, porque teño aquí a chuleta, están xa nunha fase, pero desenvolven accións concretas, non? Exacto. Actualmente estamos xa finalizando o proxecto. Son unhas 5 sesións que se levan a cabo, nas cuales se lles informa sobre o que é o vandalismo. Tamén falan con persoas que están relacionadas con vandalismo directa ou indirectamente, por exemplo, persoas que o cometeron ou víctimas ou xente que lles afectou o vandalismo ou que están relacionadas. E agora pois van a levar a cabo as accións sociais. Cada centro ten unha. Digo datas tamén? Sí. Vale. Pois mira, o día 5, que xa é este xoves, vamos a levar a cabo a acción social co CEIP Vistahermosa, que consiste na limpieza das señales, das pegatinas das señales que deixa a xente, que moitas veces vemos pegatinas por aí pegadas. Sí, e non entendemos que iso sea un acto vandálico. Claro, pero ao final, según a pegatina ou tal, estás difundindo unha ideoloxía ou manchando o espacio, que ao final é algo de todos, e según este pegada a pegatina, moitas veces tamén distrae, ou que moitas veces son señales de tráfico, que son importantes ver. Tamén este cole intentará comunicar ao Concello poder facer a limpieza do que é o barrio de Vistahermosa, porque está cheo de grafitis, en realidad. Eu penso que xunto co Casco Vello, Vistahermosa é un dos barrios máis invadidos polas pintadas. Exacto. Logo, no CEIP Manuel Luis Acuña, o que vamos facer é unha difusión polo barrio da Carballeira. Por proximidade, o alumnado diseñará uns carteles e fará como pequenas entrevistas á xente sobre o coñecemento que realmente teñen o vandalismo e como lles afecta a eles no barrio o vandalismo. E finalmente, no IES Chamoso Lamas, tamén, salteime o nome, IES Manuel Chamoso Lamas, o que vamos facer é outra campaña de sensibilización para a ciudadanía. Tamén farán como un pequeno xogo
enseñándolles o que son os custes reales do que significa facer o vandalismo, porque claro, o sea, facemos vandalismo, pero logo reparar as cousas ten un custo. Pois sensibilizar a xente desa maneira e repartirán chapas tamén. Falabas ao principio de que a idea, ademais de formalos, é de que tomen parte activa. Exacto. Estas tres exemplos sírvenos para ver como rapaces e rapazas se involucran. Claro, e de feito creo que foi, bueno, levo como todo o proxecto, creo que foi como un pouco a parte que máis disfrutaron os rapaces. Sobre todo a parte de tomar decisión, por exemplo, poñerlle os nomes ás campañas, decidir que vamos a facer, como vamos a participar, que materiales necesitamos, foi casi onde máis se activaron. E agora, claro, a última parte, que é a acción social en sí. Están nunhas idades complexas, entenden o que é o vandalismo, como nos afecta negativamente? Sí, que, a ver, claro, notase moito o salto entre sexto, porque claro, o programa vai dirigido a sexto de primaria e primeiro da ESO. E sí que se nota un montón o salto de sexto de primaria a primeiro da ESO, pero sí que son conscientes, o sea, son moi conscientes do que supón, están moi implicados. Cantos rapaces pode haber en toda Galicia? Porque estades nas 4 provincias, non? Sí. Aproximadamente, bueno, concretamente creo que son 290 se non moi columpio, a casi 300. É un problema que non é só de Ourense, inda que aquí o sintamos como propio, que está en todas partes. Sí, é algo moi común, claro. Tamén enseñarlles a diferencia, por exemplo, entre arte e vandalismo, o que é facelo con permiso, sin permiso, non? En plan, cando afecta aos grafitis, que o mellor é casi o máis visible. Sí, afecta todo o mundo. A metodoloxía que se emprega con eles nas clases, nas aulas, cal é? Bueno, como comentei antes, é aprendizaxe e servicio. Primeiro, se lles comenta, é basicamente unha charla, o que é o vandalismo, como primeira toma de contacto. Tamén fan algunha actividade, algún xoego, para que podan... Para que se vayan involucrando un pouco. Exacto, xa van vendo. E aí xa é unha primeira toma de contacto. Logo, as charlas coas persoas que tuveron contacto con vandalismo. Logo, damos unha volta pola contorna para ver como funcionou todo, o que eles xa vayan detectando o que é vandalismo, o que está ben e o que está mal. E xa aí xa se empeza a diseñar a acción social. E logo xa, o que xa dixemos, eles toman parte, toman decisións, poñen títulos a accións sociales, e, bueno, ahora xa. A semente queda aí posta, porque a idea é que, unha vez que remata o programa, eles continúen. Claro, agora que xa son conscientes, que aprendan a tomar posición e decir que hai que facer e que non. Porque notades unha diferencia, un cambio de actitude desde o inicio do programa ata o final. Sí que se nota. Moito demais, porque ao principio a actitude é un pouco de, unha charla máis, non? Así, pero logo sí que notas un cambio de actitude, tamén detectan moito máis o vandalismo, van vendo cousas. Jenny, pois un placer, moitísimas grazas por acompañarnos hoxe. Convidaremos-te outro día a falar de algún dos outros moitos programas que tedes en marcha. Moitas gracias, encantada. A todos vostedes tamén, moitísimas grazas por estar aí un día máis.